mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Mira para a má filla. Está feito un ejecutivo. Fai todo o traballo co ordenador. Ricardito que ten unha empanada que non pode con ela. En vez de estar todo o día na taberna metido no seu cuarto, onde tiña que estar, era xogando por aí adiante cos do seu tempo. Imos ao asunto del que lle quero facer unha pregunta. Que, campeón? Como anda a bolsa? Subiron as sesións? Padrino, vai tomar polo cu. Non veñades joder ahora que estou moi liado. Que é o que dixo? Vas levar unha cadolada contra un oído que te vai facer hornear. Cobi, esta educación que levou, quen naciu nunha familia de zopencos. Espabila, Ricardito, que de tanta play a tanto ordenador vas quedar máis atrofiado do que xa estás, e convertirte nun ser antisocial. Ai, sí, antisocial. Pois mira, vai amistades que teño. Esta chavala brasileira conocina polo Facebook outro día. Regina, 27 anos, de Sao Paulo, afincada na Laracha. E mira, vai a fotos gasta, Carallo pa chavala. Está preparada pa vida moderna, sí, señor. É que dei hoxe con ela para irnos conocendo en persona. Dios, que cousiñas hai polo mundo. Pero como é que este monumento che pode facer caso, ti? Mantemos conversas moi interesantes. Ela tamén ten os mesmos gustos que a min. E eu sou unha persona moi simpática, romántica... Xa. É a foto que puxestes no perfil é de Donis da Maruca, que está estudiando para modelo e ten uns músculos de gimnasia de clombuterol que ten blotolete. Eso é privado. Igual se me colou a foto, porque el tamén é amigo meu. É daquela, pois aborro, Ricardito, o que eu dicía antes. Habilidades sociales nulas, porque non vas poder quedar con ela. En canto te vexa, escapa correndo como a do lume. Se ainda fore eu, que teño clase, categoría, porte, distinción e, sobre todo, o mellor músculo de Cormariñas. Richie, que decepción. Vas quedar para vestir santos. Come, vamos de aí para a barra que te invito a unha copa. Que pasa? Estou soñando. Imos logo. Cobi, estou preocupado por esa chavala, pola brasileña de Laracha. Regina. Sí. Non me gusta nada que o teu fillado ande con ela. Ricardito non ten experiencia sexual, nin base cultural suficiente para namorala. É unha pena que esa rapaza que por riba e de fora leva un disgusto. Isto hai que arreglalo inmediatamente. Mentres eu entreteño a Ricardito, ti vas de mirar nos mensajes do Facebook a ver a que hora e onde quedou con ela. É logo que vamos ir. Asesarnos. Nada deso, Cobi. Simplemente que Ricardito non vai poder acudir á cita. Porque, sin querer, vai quedar encerrado no cortello do porco. Pinto. Que? Esa copiña que me ibas a invitar, que? Cobi. Eu? Cobi. Dixen eu algo de invitar. Vas ter que ir ao Torrino, Desde cando eu na vida invitei algo? Eu estando ali o que che dixen foi: imos de aí pa barra que vou inclinar unha copa. Vela, inclinada. E vai-te preparando, que eu teño que levar un porco para o cortello. Carmen, pon un sol e sombra que vou morrer de secado. Ai, Cobi. Logo, que che pasa? Nótate algo nerviosa, É que hoxe vou conocer a alguén moi especial. A mí xa me conoces. Bo, non, é un amigo que fixen polo Facebook. Chámase Ricardo. É alto, guapo, atlético, moreno, encantador. E vai a bombón. Tá hasta o mango. E fala o inglés, que é moito falalo, Ai, sí? E quedastes con el hoxe a xuito, no río de Riba,
El vai levar unha corbata toda chea de corazóns. E ti vai levar un leciño encarnado para saber que sodes vos. Aquí sí. Que dis, Cobi? Hola. Ti és Carmen, verdad? E ti eres Ricardo? O mesmo. Encantada. Queres ir Pero cenar de que? despois, cando salamos? Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros, nós.